Presentación especial de esta exposición porque non é unha exposición ao uso, non é un espazo onde o público vai se empapa de arte e se pode ir, senón que é unha exposición participativa. Despois Anxo xa vos contará iso. E como é algo moi diferente, pois, por eso queríamos salientalo e facer pois, unha semblanza e unha presentación así como un pouco máis importante, non? Un pouco máis importante, porque Anxo é unha persoa que, el di que pinta e tal, pero eu creo que aínda non sabe o artista tan polifacético, tan importante que hai aí dentro desa persoa, ¿no? E iso é o que queremos salientar hoxe.